Que o Partido Popular non caía na autocomplacencia, a intervención non pudo ser máis autocomplacente. Non sei cal é o concepto que sobre isto ten o Partido Popular. Eu solamente poño dous datos encima da mesa. Desde que goberna o Partido Popular en Galicia, 65.412 menos afiliados á Seguridade Social, 113.000 desempregados máis. Ese é o dato do traballo do Partido Popular por desempregados. E vostede me fala tamén de que as nosas ideas son utópicas e que van a facer que se empobrezcan os pensionistas. Mira, os únicos que empobrecen os pensionistas son os que toman a decisión de que se computen máis anos para o cálculo da súa pensión ou que se teña en conta a esperanza de vida futura a hora de que unha pensión se xa otorgada a un pensionista. Eses son os que toman as decisións. Que van en contra do futuro das nosas pensións son aqueles que meten a mão na caixa das pensións para comprar débeda soberana deste país. Eses son os que ponen en risco o futuro das nosas pensións. Que pon en risco o futuro da nosa pensión é que reduce as cotizacións porque reduce os salarios e, por lo tanto, se introducen menos cartos na caixa das pensións porque os nosos trabalhadores cobran menos e, por lo tanto, cotizan menos para esas futuras pensións. Esa é a realidade do Partido Popular. Eu xa dixen un día que o Partido Popular lle dá igual o futuro das pensións porque o 95% dos parlamentarios do Partido Popular neste Parlamento teñen un plan de pensión privada que é o que quere a maioría do Partido Popular. Pero despois é unha auténtica desfachatez que vostedes falan de que o futuro do emprego é a súa aposta polo emprendemento e os emprendedores. Díganlle a vostedes a esa mitade das solicitudes concedidas ao emprendemento e inicio de actividade que non van cobrar a pesar de que teñen otorgada a axuda. É dicir, eu me creo esa falacia de que emprendendo salgo do desemprego, gasto e me hipoteco para poñer un negocio, a Xunta de Galicia me concede unha axuda e dous anos despois me dice que se acabou o orzamento e non a vou a cobrar. Pero eu sigo coa miña hipoteca de por vida e, polo tanto, condenan de por vida a unha parte moi importante da nosa sociedade que se creou esa mentira de que o emprendemento é a saída do desemprego. Pero fronte a iso, fronte a complacencia e, por certo, a esa batalla bipartidista da que estamos fartos xa en a Alternativa Galega de Esquerda, cales son as súas alternativas? Alternativa que outros foron peores. Sempre hai outro peor. Pero a realidade do Partido Popular é un auténtico desastre en materia de emprego, que condena aos nosos desempregados a ter moi pouca capacidade para volver a empregarse, pero ademais os condena ás peores prestacións da historia. Estamos en límites históricos de que cobran os nosos desempregados de prestacións, porque vostedes acabaron con o anterior modelo de protección o desemprego. E nos insistimos, para poder vender é necesario que alguien poda comprar e para que alguien poda comprar ten que ter a capacidade económica suficiente e ese pasa por derogar esa reforma laboral que tira para baixo dos nosos salarios e que fai que un de cada vez dos nosos traballadores xa sexa un traballador pobre. Xa sei que o señor Tellado xa era igual. Seguramente, cando formaba parte daqueles piquetes na universidade, tiña outra concepción que agora está sentado a bo recaudo nunha cadeira do Partido Popular. Gracias, señor.